Ribadeo, a porta norte de Galicia, onde o Cantábrico se funde coa terra e o verde desafía os cantís. Un lugar onde a historia non se arquiva, se vive. Aquí o patrimonio non é un recordo, é unha viva realidade, coidada e preservada por quen ama a súa terra. Aquí, onde o indiano soñou co seu regreso, onde o mar forxou carácter e onde o comercio teceu destino. En 2025, Ribadeo celebra a súa grandeza. O seu casco histórico recoñecido como ben de interese cultural. A súa consolidación como destino turístico de Galicia e o orgullo de ser unha das xoias máis brillantes do norte. Un legado que non só se honra, senón que se proxecta ao futuro con ambición. Cunha xestión comprometida, Ribadeo converteu o seu patrimonio nun imán para o mundo, sen perder a súa esencia. O seu mar, a súa ría, os seus bosques, a súa gastronomía e a súa xente son a alma dun destino que avanza sen esquecer quen é. Ribadeo 2025. Porto de historia, faro de futuro.